No vou asfaltado en Ribeira, a Rúas Hidreiras contará cun novo firme para garantir a seguridade viaria dos seus usuarios. A actuación na que o goberno local inviste 50.000 euros. O Concello de Ribeira continúa a desenvolver traballos de renovación das estradas do municipio. Nesta ocasión, a Rúas Hidreiras en Deán está a ser mellorada cunha serie de actuacións que están a piques de rematar, obras que visitou esta mañá o equipo de goberno. Para fiscalizar como están desenvolvéndose as obras de pavimentado que estamos realizando nesta zona. Era unha rúa que tiña enormes fochancas, levaba moitos anos sen unha actuación como esta, e dentro do goberno municipal quixemos darlle prioridade a esta cuestión porque sabíamos que os veciños e veciñas de Deán levaban moito tempo demandando esa pavimentación da súa estrada. Que destaca a necesidade de que a veciñanza do lugar conte con estradas en perfecto estado de circulación. Para que os veciños e veciñas das Rúas Hidreiras teña unha estrada con boas condicións de seguridade e cun bo pavimentado. Estamos investindo preto de 50.000 euros nestas obras que van rematar no día de hoxe e que creo que van a ver mellorada a súa seguridade e a pavimentación de todas estas casas, que era unha cuestión que levaban moitos anos demandando. E como goberno municipal, pois estamos atendendo tamén as súas demandas. Esta obra únese a outras actuacións anunciadas recentemente polo Executivo de Ribeira, como o novo aparcadoiro de Fafián que entra hoxe en funcionamento ou a dotación de saneamento en Campelos na parroquia de Olveira.